Bueno, antes que nada, gracias por estar aquí en este maravilloso día de primavera. Imos dar unha charla organizada polo Colectivo Nacionalista de Marín, o Movimento Galego Socialismo e o Partido Comunista do Pobo Galego. O título é Pola Soberanía, o Futuro e a Democracia, Ruptura coa Unión Europea. Con este debate o que queremos aportar é unha visión distinta ao que representa e o que aparenta ser a Unión Europea. Históricamente, o soberanismo galego mantivo unha posición contraria á Unión Europea, rexeitando a entrada na daquela Comunidade Económica Europea. Como se ninguén pode negar, os nosos sectores productivos, o agro, a pesca e a industria, foron sacrificados para poder entrar nese selecto clube, non? Posteriormente, tivemos que padecer unha unión monetaria coa imposición do euro e a conseguinte perda de poder adquisitivo de todo o mundo. Despois chegou unha nova crise económica que serviu como coartada para que desde a Unión Europea nos impuxera unha doutrina do xoc que aniquilou os poucos dereitos laborais, sociais que tiñamos e afondaron aínda máis nos recortes de servizos públicos. Polo tanto, estamos ante unha institución cun gran déficit democrático onde as decisións as toman os gobernos e o Parlamento Europeo é un escaparate propagandístico para legitimar esa Unión Europea e entreter a poboación en cada proceso electoral, non? Precisamente este ano 2014 vamos a celebrar eleccións ao Parlamento Europeo. É un proceso que podría servir para falar, como vimos facer hoxe, da verdadeira faciana da Unión Europea, pero nestes poucos meses que levamos de debate sobre nos medios de comunicación, o único que se fala é das listas e das coalicións, pero pouco dos programas e das propostas. Para contribuir a facer propostas desde unha posición diferente, temos hoxe a José Emilio Vicente, que é xornalista e militante do Movemento Galego Socialismo, que é o que vos vai falar agora. Gostaría de comezar lembrando un proxecto, un precedente de Unión Económica Europea que se lanzou en 1943, polo tanto, en plena Guerra Mundial. Este proxecto pretendía a desaparición das aduanas interiores, a creación dun Banco Central Europeo con sede en Berlín, acordos sobre intercambios comerciais, explotación de recursos e traslados de man de obra que aseguraran o control xermano sobre toda a economía europea. Poderíamos pensar que foi un destes prohomes que, dos que sempre nos falan cando se fai memoria da historia da Unión, non? Un Robert Schuman, un Gaspari, un Konrad Adenauer, un Winston Churchill. En realidade, foi un proxecto do embaixador alemán na França ocupada de Vichy, Cecil von Rentefink, que obtivo o apoio do ministro dos Asuntos Estranxeiros, o famoso Joachim von Ribbentrop, para impulsar este proxecto. E non vou dicir que logrou a Alemanha de Merkel, por medio dos comercio e por medio dos acordos entre Estados, o mesmo que pretendían os nazis. Inda que unha idea que lanzou Torres López nun artigo no País aí aproximadamente ano e medio, porque foi censurado, por certo, nese xornal. Non vou dicir que exactamente o mesmo, porque sería minusvalorar realmente o alcance do nazismo. Pero é certo que as democracias liberais construíron unha Unión Europea a medida dos intereses da burguesía europea, coa produción industrial dominante no centro do continente, con estados periféricos satelizados e dominados. Un banco central en Alemanha, é certo que non está en Berlín, senón en Frankfurt, pouca diferenza hai, e o servizo do grande capital, respeitando en grande medida o plano de von Rentefink, o que desde logo é inquietante. Mas de que falamos cando falamos de Europa? É unha cuestión falsificada até o extremo da metonimia, de tomar a parte polo todo. Cando se fala da Unión Europea, confúndese Europa e Unión Europea. Isto, desde logo, non é casualidade e o linguaxe ten moita importancia. Vémolo agora cando se fala, por exemplo, da manifestación na Ucraína, que se vi que queren achegarse a Europa, ou cando se fala da posible independencia do Principado de Cataluña e se vi que poderían sair de Europa. Seguindo esta lógica hasta absurdo, teríamos lugares como que aparecen todos os billetes de 10 euros que temos aí, a Guayana, relicto do colonialismo francés que está moi perto da Venezuela bolivariana, que si sería Europa, mentre outros países que ainda non entraron na Unión Europea, non? Como por exemplo Suiza, no centro do continente, non farían parte de Europa. Esta confusión é porque Europa, a Unión Europea, asóciase cunha idea indefinida de progreso e liberdade. Pensemos no discurso que escoitamos aquí todos os días: estarmos en Europa, sermos europeos, e ao mesmo tempo desprézase o resto do mundo. No fondo, este proxecto de confusión
entre unha civilización e unha organización, unha federación de estados, é unha idea que nace dunha mentalidade imperialista, se esa esta máis ou menos paternalista. Existe ademais todo un relato que afirma que Europa teria sido única ao desenvolver a democracia, a modernidade, a revolución industrial e tamén o capitalismo como única forma de estar no mundo. E, polo tanto, sería natural que asumir a superioridade moral, a modernidade de Europa e o resto do mundo, aceptar esta civilización, esta organización, como un exemplo e un referente. ¿No? Poderíamos coincidir con Braudel, que o que sí que inventou Europa, desde logo, foi os historiadores contemporáneos e despois fixo bo uso deles. ¿No? É unha idea reiterada. Por poñer outro exemplo, hai 10 anos, xa hai un libro dunha moi loubado en toda a prensa occidental, europea, da xornalista italiana Oriana Fallaci, na que dicía que ela miraba Europa e vía claroscuros na súa historia. Decía, tivemos a Igrexa que montou a Inquisición, pero tamén defendimos o pensamento, tivemos o Renacemento, a Ilustración. Decía, eu miro para outros mundos, miro para o Islam e non vexo nada positivo. Esta idea foi respaldada nos principais editoriais dos xornais europeos. Vemos que esta idea de conquista está continuamente presente. Vímola, por exemplo, cando Tony Blair celebrou a conquista de Afganistán, a invasión de Irak, como victorias da civilización contra o mal. Por que tivo tanto éxito todo este proxecto, esta envoltura europeísta? Eu creo que nace fundamentalmente do vacío ideolóxico da socialdemocracia europea no momento en que se identifica plenamente cos proxectos liberais e ven aí un marchamo de modernidade o que aferrarse, un marchamo de modernidade que en realidade non vai resolver nunca nada. Todos lembrades a famosa película de Berlanga, Benvido Mr. Marshall, moi relacionado, por certo, co lanzamento da Unión Europea, que volveremos sobre isto. Aquí vemos que estamos nalgo parecido, ¿no? Unha espera, todo un pobo esperando que chegaría a modernidade cando entraríamos en Europa, ao final pasa correndo rapidísimamente, só nos queda a poeira e as esperanzas perdidas. E no noso caso, unha economía destrozada. Dicíase que de estarmos en Europa estaríamos por fin cos países máis desenvolvidos, co futuro, co progreso. Unha idea moi repetida que ademais entronca con toda a mentalidade regeneracionista do Estado español, da conciencia de formar parte da periferia. ¿No? Aquela famosa frase de Ortega y Gasset de España es el problema, Europa la solución. ¿No? Probablemente só concordaríamos no noso caso coa primeira parte. Vendeuse a idea de que todos os bens, de que todo justificaba. Calquer medida, independentemente das consecuencias reais que tivese, viña imposta por a nosa pertenza a este entramado institucional continental. Pensemos hoxe nas reformas que veñen impostas por Europa. Cuestiónase a súa intensidade, pero non se cuestiona prácticamente en casi ningún ámbito si realmente é o que precisamos e o que se ten que aplicar. Isto é porque este proxecto de construcción europea nin sequera quere ser discutido, non quere ser sometido a un debate real. A Unión Europea, dinos, non é o mellor camiño, senón que é o único imaginable, que é moi diferente. Impuseron un consenso repetitivo e prefabricado que funciona por tautoloxía, por repetición, unha serie de lugares comuns que coñecemos a perfección. Ese que nos di que a Unión Europea é unha comunidade de nacións con intereses compartidos, ¿verdad? Na que todas renuncian a algo para beneficiarse do seu conxunto, que garantiu a paz durante décadas, que estableceu un espazo de dereitos humanos que non ten igual en todo o mundo, que serveu de contrapunto aos Estados Unidos e ao seu hexemonismo, que permitiu un crecemento económico sen parangón. Entón, hoxe imos repasar precisamente todos estes mitos. O de que a Unión Europea naceu para conquistar a paz europea, o carácter social ou humano do seu capitalismo, o seu funcionamento democrático, a súa superioridade moral respecto ao resto do mundo, e tamén o mito que se fomenta desde a socialdemocracia e desde certa parte da esquerda, que as posibilidades de ser reformadas, posibilidades de reformar este monstro en positivo. Ben, comecemos polo principio. A historia real é ben distinta. A Unión Europea, como sabedes, nace das comunidades europeas. As comunidades europeas, que eran tres. A primeira, Comunidade Europea do Carbón e Aceiro, que teñen que ver o carbón e aceiro coa unión entre os povos europeos. A Comunidade Europea de Enerxía Atómica, o Euratom. E, finalmente, a Comunidade Económica Europea. É certo que as burguesías europeas se enfrentaron na primeira metade do século XX entre elas en dúas guerras mundiais pola hexemonía, con resultados desastrosos. A reconstrucción de posguerra pasaba pola negociación dun proxecto que permitise o desenvolvemento capitalista
sen conflictos bélicos internos. Entón, desde o primeiro momento, é un proxecto das burguesías, nunca dos povos. O capitalismo europeo precisaba superar os entraves que os estados impoñían a súa expansión, por medio dun área comercial que favorecese a circulación de capitais e a súa concentración, aumentando así a súa rendabilidade e protexéndose, dentro da medida do posible, da competencia exterior. En última instancia, a integración europea era unha necesidade da expansión económica. Non é que a expansión económica sexa unha consecuencia natural, sino que era o principal objetivo, non é colateral. Mesmo parece adecuarse, se pensamos ben, a forma organizativa hexemónica do grande capital, do neoliberalismo hoxendía, que son as organizacións multinacionais. Estas empresas, por definición, teñen un marco de actuación moito máis amplo que o mercado interno de cada país, precisan de institucións supranacionais que organicen a actividade económica no mercado real no que actúen, non? Por iso, estas son as causas deste auténtico cártel que era a Comunidade Europea do Carbón e Aceiro. Franza tiña necesidade de acceder ao carbón alemán para a súa industria, que representaba 80% do seu consumo primario industrial. Unha necesidade que tiña desde o século pasado, polo menos desde a última década do século anterior, do século XIX, e que estivera detrás destas guerras que enfrentaran a, fundamentalmente a Franza e a Alemanha, non? Conxuntamente con outros países. A primeira estrategia francesa fora explotar as materias primas alemáns o máximo e manter os seus medios políticos e militares extremadamente reducidos. Isto sería a reproducción do que se fixera no período de entreguerras, non? Sabedes que en 1923 ocuparan militarmente o Ruhr. Mas agora o contexto xeopolítico mundial era diferente. Estamos en plena Guerra Fría, comezando, temos un conflicto cun bloco socialista. Tanto americanos como británicos precisan unha Alemanha renacida e un Estado xermano occidental, a República Federal Alemana, unificada. O resultado destas dúbidas, o resultado destas necesidades, foi o Plan Schuman. O Plan Schuman impuña unha comunidade de nacións que regulaba a producción e o consumo de carbón e aceiro baixo unha autoridade internacional. Os alemáns, pola súa parte, tiñan unha oportunidade única. En vez de ser marxinados da acción internacional, en vez de ser condenados a un estado preindustrial, como algúns proxectos plantexaban, tiñan unha oportunidade para reindustrializarse. Só así podían incorporarse á comunidade internacional e acceder a unha maior soberanía. Foi por iso que, cando Adenauer coñeceu o Plan Schuman, afirmou: "Esta é, por fin, a nosa oportunidade". En realidade, estábamos ante unha especie de tratado de paz entre Francia e Alemanha Occidental que institucionalizaba unha mínima cooperación económica. Despois o proceso avanzaría lentamente, con avanzos e retrocesos, pero sempre a medida das necesidades das burguesías europeas, incorporando sempre máis estados. Habería que aguardar bastante esta primeira incorporación, hasta os 73, pero chegamos ata os 28 de hoxe, tras a entrada de Croacia en xullo do ano pasado. Ben, outro matiz. O facto de que os líderes europeos participasen neste deseño non empece que fose obra tamén da alta diplomacia americana, que tamén xogaba o seu papel. Polo tanto, a idea de que a Unión Europea naceu como un bastión contra o dominio americano que podría actuar de contrapunto non é máis que outro mito fundacional. Pensemos tamén, por outro exemplo, o que pasou coa economía xaponesa, justamente o outro grande derrotado xunto a Alemanha na Segunda Guerra Mundial. Non creceu nas últimas décadas contra os Estados Unidos, senón tutelado por eles, que impuseran o Tratado de San Francisco, mantiveran o emperador, pasaran por alto os seus crimes de guerra, instalaran unha democracia liberal homologable, na que prácticamente, como saberedes, gobernou o mesmo partido até hoxe con brevísimas interrupcións. En Europa, en 1947, George Kennan, director do Departamento de Estado, xa afirmara que os europeos carecían de cualquier visión colectiva e que o Departamento de Estado decidiron unilateralmente. Neste sentido, non foi o Plan Marshall unha iniciativa altruista, senón que se trataba de formar unha rede interdependente con tres zonas industriais monetarias. Unha rede interdependente formada, curiosamente, a partir dos derrotados da Segunda Guerra Mundial. A tríada, en expresión de Samir Amin, nos que a zona dólar sería predominante, para así reflectir a centralidade das finanzas americanas e, por suposto, o seu papel militar de vanguarda na loita contra o socialismo e contra todos os movimentos de libertación nacional. Citaremos, así de pasada, como que, como ten sinalado Chomsky, grande parte do Plan Marshall foi para financiar o intento de colonización de Indochina por Francia
e o intento de reconquistar Indonesia por parte dos Países Baixos, ¿no? Tamén moi simbólico. Ben, a hexemonía global americana intentou entón atender e nutrir os seus dous países exenemigos. Tiñan que asegurarse que a súa producción industrial tivese unha forte demanda nos demais países capitalistas. Surtiron a Asia que controlaban de dólares e deron paso para crear zoas para o marco alemán e para o Yemen. Evidentemente, como telón de fondo, non podemos esquecer sempre que Europa era o aliado máis importante na confrontación global coa URSS, coa extensión da doutrina Truman a Europa Occidental e Central, mesmo con intervencións ben pouco disimuladas en Grecia e Turquía, contra movementos rebeldes que ali surdían. É certo que existiron contradiccións políticas e económicas, mas isto é por unha razón fundamental, porque tamén na burguesía europea existen contradiccións internas, porque existen multinacionais, monopolios nacionais, intereses diversos, en particular o famoso caso do Reino Unido, que tiña que defender, manter unha relación especial cos Estados Unidos, unha relación bilateral que se mantén até de hoxe, tiña que manter o sistema comercial coas excolonias agrupadas na Commonwealth, e tamén porque a concentración de capital é un proceso que, por esencia, barre e destrue os capitalistas máis pequenos. E non todos os estados tiñan a mesma estrutura productiva nin partían do mesmo grado de protección frente ás mercadorías exteriores. Non? Temos algún exemplo evidente na famosa política agraria común. Un exemplo de como se defenderon sectores específicos a pesar de subvertir o seu teórico mercado libre, non? Que funciona para os sectores nos que convén e que se pode subvertir, neste caso, impulsada fundamentalmente por França, para beneficiar as empresas agroindustriais, grandes productoras de cereais e de lácteos. Ben, outro mito é o do carácter social do capitalismo europeo, cando este está embarcado, curiosamente, no seu neoliberalismo máis extremo. É certo, argumentase durante moito tempo, que os traballadores europeos acabaron mellorando as súas condicións, mas estes avanzos vinieron de factores máis complexos que a integración europea. Pensemos que o proceso coincide precisamente na segunda metade do século XX con maior período de expansión da economía mundial, ata a crise dos 70, condición nas que o capital, por suposto, podía negociar un certo nivel de emprego e salarios, e ademais un momento histórico no que estaba condicionado polo bloco socialista, e non quería que os traballadores dos países capitalistas actuasen como quinta columna, actuasen en favor da revolución nos seus propios países. Mas a integración nunca se correspondeu cos intereses das clases traballadoras. É certo que nestas condicións sí que se podían permitir a paz social, que ademais reforzaba a legitimidade do sistema. Mas a partir da crise dos 70, vimos que se suceden transformacións cruciais, favorecidas polo avance do liberalismo, tanto os gobernos de Reagan como de Margaret Thatcher son emblemáticos, o recuar da ideoloxía keynesiana que tanto marcara o período previo, e a imposición das medidas de austeridade, que foron un anticipo do que tivemos hoxe. Que non só foron políticas monetarias restrictivas, foron reducción dos salarios reais, reducción do gasto social, igual que hoxe, nesta situación de crise, as burguesías europeas viron unha solución para os seus problemas. Explotar máis dos traballadores e transferir máis riqueza para o capital. Iniciabas un patrón de acumulación, de que hoxe sobemos a súa fase xerovia, baseado en privatizar masivamente, en erosionar todo o que se entendía como o famoso Estado Social Europeo, que pretendía ser a alternativa, en reformas radicais da legislación laboral, na potenciación do mercado. Paradoxalmente, esta unión que nacera dun cártel, en realidade, do carbón e do aceiro, proclamaba agora o chamado principio da libre competencia, de carácter instrumental que levou unha carreira na que estamos inmersos por mellorar a competitividade e a rendabilidade do capital sempre a costa dos mesmos, das nosas condicións de vida e dos nosos dereitos. Ben, finalmente, a unidade monetaria representou unha perda de capacidade de decisión dos Estados sobre a economía, en beneficio, de novo, dos intereses do grande capital. A moeda única, imposta, como sabedes, non en todos os países da Unión Europea, senón daqueles que fan parte da Eurozona, en concreto dos que temos aquí, estes son os países que componen a Unión Europea, estes están na Eurozona, só hai dous
que teñen dereito a non entrar nela, Dinamarca e o Reino Unido, o resto teñen a obriga de se incorporando progresivamente a medida que cumpran uns criterios de converxencia. No? Esta moeda única, que tamén se vendía como algo positivo para a competitividade e para o progreso social, non só non aproximou os nosos salarios do centro, senón que empobreceu o conxunto da clase traballadora co pretexto da estabilidade de prezos. Os estados periféricos perderon autonomía total para resolver os seus problemas, unha situación agravada nas nacións dependentes, como a nosa. O mellor exemplo son as normas recentes, o chamado CHUPAC ou do paquete, ou iniciativa de dos paquetes legislativos que completan o Pacto de Estabilidade e Crecemento do Euro. Estas medidas que están en vigor xa regulan que a Comisión Europea, que por certo non está sometida a referendo popular ni a control democrático de ningún tipo, ten o dereito de vigilar todos os orzamentos e finanzas de todos os estados que son membros da Eurozona, entre eles o español. Estos estados apresentan cada ano a Bruselas en abril os seus planos de déficit público. Bruselas ten dereito a exigir fianzas do 0,1% do PIB se percebe unha desviación. Pero isto só o primeiro aviso. Se non se corrixen, obriga a firmar un acordo de partenariado económico, un eufemismo, en realidade, máis de as famosas reformas estructurais. Isto nos países, na maior parte dos países da Eurozona, en situacións económicas, digamos, normais, se podemos chamar normalidade a isto. Mas se o país tivese que ser rescatado, caso emblemático de Grecia, imponse a vigilancia intensiva dos famosos homes de negro e un programa de axuste macroeconómico completo, que xa está previsto para o resto de países que incumplan o déficit, con consecuencias á vista en Grecia e Portugal. En Grecia, símbolo emblemático de todos estes brutais axustes, sabedes que recortaron as pensións nunha quinta parte ou nun 40% segundo a cuantía da pensión, que o salario medio caía unha terceira parte, que se duplicou o desemprego, que se recortaron case a metade do orzamento da sanidade, que se produciron masivas privatizacións, que se aumentaron os impostos indirectos e arrastraron a un de cada tres gregos a pobreza, levando a situacións como a do xubilado Dimitris Christoulas, que rematou por quitarse a vida diante do Parlamento en protesta pola indignidade a que conducían na súa vida estes planos de axuste. Mas tamén no noso caso, dunha forma sibilina, podemos afirmar que houbo unha intervención económica en toda a regra no Estado español. Sabéis que recentemente sacou unhas memorias o expresidente do goberno español, José Luis Rodríguez Zapatero. Nestas memorias publica, con un grado de cinismo sen parangón, a famosa carta que o presidente do Banco Central Europeo lle dirixiu e da que sempre negara a súa existencia e o seu contido, aínda que ninguén duvidábamos de que existía. Entre outras cousas, da contía neste último libro de Zapatero, Trichet pedía que se debilitase a capacidade dos sindicatos. Vimos o que pasou coa recente reforma laboral, que se revisasen os salarios, a vista está de novo, que se facilitase o despedimento e que se limitase por lei o gasto público. Cumpriron en todo, mesmo parece que máis do que lle pedían. Sabedes que se comprometeron a cambiar a Constitución, esa que durante 30 anos era intocable e era unha aventura e unha odisea atreverse a abrir o melón constitucional, cambiaron a Constitución nun fin de semana para sacralizar a estabilidade orzamentaria. Isto quere dicir que a primeira obriga do Estado español é garantir a débeda cos seus acreedores europeos, nun dos estados con gasto público máis baixo por habitante. Ben, outro tópico, democracia en Europa. Habitualmente falase do déficit democrático en Europa. Seguro que tedes escoitado a expresión. Creo que nos fai pouco favor, os que somos opostos á Unión Europea, recoñecer este termo. Este termo expresaría certa desconfianza cara a participación, a condena a minoría de idade do povo, pero é como a árbore que non nos deixa ver o bosque. É unha expresión completamente insuficiente. Os gobernos europeos afrontaron a construcción europea como un problema de eficacia económica e sempre resaltaron estas vantaxes. Non existe unha soa decisión que fose tomada na Unión Europea que contase cun mínimo debate, cun mínimo referendo e cunha mínima votación lexítima entre os povos europeos. Absolutamente ningunha. Moito máis papel tiveron os lobbies económicos, sempre moi ben informados e ben presentes en Bruselas desde o principio. Mesmo naqueles casos, nos houve un procedimento democrático, formalmente democrático, porque era necesario para aprobar un tratado entre Estados,
foron subvertidas nos poucos casos nos que saíron negativamente. No 93, repetiron o referendo do Tratado de Maastricht en Dinamarca, ata que saiu o resultado guardado. Evidentemente, nunca se repetiron nos casos nos que o resultado foi aquel que estaba marcado. Fixeron o mesmo unha década despois en Irlanda, co Tratado de Niza, repetilo. No 2004, a chamada Constitución Europea foi rexeitada primeiro na Franza e despois Países Baixos. O que fixeron foi aprobar un novo Tratado de Lisboa sen someterlo a referéndum popular, aprobando en todos os estados polos parlamentos para asegurarse que non volvía a pasar o mesmo. Só levaron a referéndum en Irlanda, en xuño de 2008. O resultado foi negativo. Non foi falta dicir o que fixeron. Repetilo en outubro, porque tiña que sair o Tratado de Lisboa, ¿no? Concepción peculiar da democracia. As decisións en Europa son adoptadas polos xefes de goberno dos 27 estados, moi condicionados, evidentemente, polos intereses da burguesía europea, o seu servizo. Existe, certo, unha institución electa, o Parlamento, o cal se celebran eleccións en maio. Significativamente, é a menos importante de todo o entramado comunitario. Apenas ten un papel de codecisión e sempre, despois, secundariamente, subsidiariamente, a outros organismos europeos. É utilizado este Parlamento para escenificar unha soberanía popular completamente irreal, completamente inexistente. Significativamente, parece que grande parte da poboación percibe este funcionamento democrático, ¿no? Por pôr un dato, en 1979, cando o papel do Parlamento era ainda máis testemunhal, votaba un 62% dos votantes da Unión Europea. Hoxe apenas participan un 43% dos votantes no conxunto da Unión. E en países recén incorporados, como Eslovaquia ou a Roménia, apenas vota 30%. Ben, tampouco o programa político que se desenvolveron polos organismos europeos foi nunca sometido á discusión pública. Chegan as ordes, como na carta esta de Trichet, discútese a forma e o momento en que se aplican. De feito, os estados do sur en xeral afrontan a crise con imposicións que nunca foran valoradas polos povos, que proveñen de órganos opacos e non eleitos democráticamente. Cando votamos o Eurogrupo, esta reunión dos ministros de Finanzas e Facenda da Unión Europea? Cando escollimos o programa da Comisión Europea, que ten un comisario de cada estado? Sabedes que o español é Almunia, sabemos en que consistía a súa defensa do naval galego. A comisión que propón a inmensa maioría de iniciativas legislativas. Cando discutimos o programa que se decide no Consello Europeo, cando se reúnen os xefes de Estado, ou no Consello da Unión Europea, ou da Troika? O Banco Central Europeo, nen sequera disimula, defínese estatutariamente como unha institución independente. Claro, independente de quen? Independente da vontade democrática dos povos, o servizo dos grandes capitais. De novo, como en todo o proceso europeo, desconfianza radical cara a todo tipo de participación democrática, como se a técnica económica, como se as decisións económicas que nos acaban afectando a todos, fosen algo neutral. Ben, superioridade moral. Dicíamos ao principio que un dos principios fundacionais era a afirmación de que a Unión Europea impedira novas guerras mundiais, impedira que os europeos se volveran a matar entre eles. Ben, o certo que máis ben, se temos unha visión de conxunto do mundo, existiu un desprazamento desta violencia bélica cara a outros lugares do mundo. Estes conflictos que sempre existiron, tanto nos espacios coloniais como nas áreas de influencia das potencias. E que a Unión Europea se reformula continuamente como instrumento privilexiado destas potencias e que constitúe un bloque político-militar coordinado cos Estados Unidos de Norteamérica, nomeadamente a través da OTAN. Isto é innegável. Mesmo disolveron con certo sixilo a Unión Europea Occidental, que era unha organización de defensa que funcionaba desde 1954, pero sempre subordinada a OTAN. E significada a relación entre a ampliación desta alianza atlántica e a ampliación da Unión Europea. Sabedes que foi tamén o caso do Estado español. Mellor, os máis novos non o lembran, pero o Partido Socialista Obrero Español chegou a presentarse unhas eleccións co lema que temos aquí, OTAN de entrada no, para a continuación pedir convocar un referéndum e pedir o voto afirmativo. Un dos elementos centrais deste discurso era que a entrada na OTAN era clave para poder acceder á modernidade, ao progreso, á civilización, á industrialización, isto é, a Unión Europea. Se comparamos no resto de países, podemos comprobar como o acceso á OTAN é sempre previo e casi inmediatamente o da Unión Europea. Vemos o caso do Estado español, do 81-86,
Hungría, Polonia, República Checa, que entran na OTAN no 99, acceden á Unión Europea no 2004. No 2004 temos un grupo de países excomunistas que tamén acceden á OTAN, algúns deles automáticamente e algúns só tres anos máis tarde acceden á Unión Europea. E mesmo o último caso, o de Croacia, que entrou en xullo do ano pasado na Unión Europea, accederá só tres anos antes a OTAN. Vemos que esta parece ser unha condición sine qua non para acceder. Hai unha plena congruencia entre a dialéctica económica, a política e a militar. É un contrapunto á Unión Europea cos Estados Unidos. É certo que compiten unha competición interimperialista pola primacía e distribución de esferas e influencia de mercados, pero, en realidad, a Unión Europea é un aliado fundamental dos Estados Unidos, que participa en todos os planos agresivos. Pensemos na invasión e ocupación de Afganistán e Irak, no establecemento do escudo antimisís, na ocupación israelí, nas agresións contra Libia e Siria, nas conspiracións constantes contra Venezuela e Cuba, nos golpes de Estado contra gobernos populares. Temos un exemplo emblemático na figura de Javier Solana. Sabes que Javier Solana foi na súa xuventude opositor á Alianza Atlántica, comunista, despois foi socialista, chegou a ser secretario xeral da OTAN, era secretario xeral cando se bombardeou Yugoslavia, chegou a contar nunha mostra de cinismo que a noite que ordenou o bombardeamento estaba lendo Os Miserables de Víctor Hugo e acabou, curiosamente, sendo responsable da política exterior de seguridade común da Unión Europea, xusto despois de ser secretario xeral da Alianza Atlántica, ¿no? Nun posto semellante ao que agora ten Catherine Ashton, ¿no? Que está allí. Por lo tanto, vemos a profunda congruencia entre a dialéctica militar do imperialismo e o funcionamento da Unión Europea. Podemos pensar tamén na situación do Mediterráneo, con exemplos como a catástrofe de Lampedusa ou que acontece todos os días nas fronteiras europeas, ¿no? Sabes que a gran alternativa dos gobernos europeos é reforzar a policía de fronteiras ante o fenómeno de inmigración. No caso do Estado español, as últimas propostas relativas á inmigración foron por parte do Partido Socialista elevar a altura das vallas en Ceuta e Melilla, por parte do Partido Popular instalar o que chaman concertinas, que son unhas cuchillas que evidentemente, a pesar das dúbidas, firen as persoas que queren cruzalas. Claro, se deixaron claro moitas veces que só lles importaba un muro, é únicamente ese en todo o mundo, o muro de Berlín. Non temos dúbida de que se non existise o Mediterráneo como mar, noutro futuro teríamos un gigantesco muro de lado a lado, ¿no? Esta é a superioridade moral da Unión Europea, a exclusión e persecución dos traballadores extracomunitarios que revela esta peculiar concepción dos dereitos humanos que manexa a Unión Europea, máis propia dun Estado penal e policial que da civilización que se proclama superiormente no ámbito moral e que mesmo conta cun vergoñento Nobel da Paz concedido no ano 2012. Ben, xa rematando, podemos dicir que no noso país o nacionalismo mantivo sempre unha liña de oposición coherente á Unión Europea, ¿no? E que non deberíamos permitir que se desnaturalizase, ¿no? Sempre se opuso ao soberanismo deste país a entrada na Comisión Económica Europea, advertindo as consecuencias que tería para sectores como agrario, para ramas industriales, que se afirmó en el 92 que los acuerdos de Maastricht representaban a servidume o grande capital transnacional, como en este documento que tenemos aquí, que se denunció o Tratado para la Constitución Europea en el 2005, que nos revelamos siempre ante las decisiones dictadas por la Unión Europea. Más contamos con un problema. Siempre fomos ignorados, manipulados, criminalizados, ¿no? Podemos rescatar aquí, se me permitides, un mito precisamente moi europeo, ¿no? A lenda de Cassandra. Non sei se coñecedes, Cassandra era unha sacerdotisa de Apolo que fora bendecida por este co don da profecía, pero posteriormente, como Cassandra non quería intimar máis co Deus, foi tamén condenada a que ninguén a creería. Por lo tanto, esta anunciaba a destrucción de Troia, pediu muitísimas veces que non deixasen entrar o cabalo diseñado por Odiseo, porque a cidade sucumbiría, e estaba condenada a ser chamada de tola e a que ninguén lle faría caso. Parece que neste país o soberanismo padeceu tamén a maldición de Cassandra, porque acertou
casi proféticamente, non é proféticamente, porque era simplemente unha análise científica e económica, pero cales iban a ser as consecuencias da entrada na Unión Europea e, sin embargo, fomos ignorados continuamente. Non? E hoxe é o momento de reforzar e radicalizar a crítica da Unión Europea, en confronto co pensamento único. Non podemos esquecer, ademais, que, como se mencionaba ao principio, esta integración foi especialmente lesiva para nosos propios intereses, para a nosa formación económico e social. Sen esquecer as responsabilidades de Madrid e das súas sucursais nos gobernos autonómicos, o proceso polarizou a actividade económica en determinados pontos do Estado, en torno a un modelo insostible de crecemento. Profundizou o abandono e a regresión en termos relativos da nosa nación. Pensemos nos especialmente perxudiciais que foron as políticas comuns agraria e pesqueira, os vetos á produción industrial que continúan, as privatizacións en nome da eliminación do que chamaban monopolios estatais, o desmantelamento das conquistas sociais, ou a progresiva desvalorización da forza de traballo. As pezas básicas, desde hai décadas, non desde onte, foron sempre a dureza cos traballadores, a contención salarial, o deterioro da calidade do emprego, o deterioro das prestacións de desemprego, a reducción progresiva do ámbito público. Creo que casi todos os soberanistas somos conscientes de que unha república de Galiza non ten cabida na Unión Europea. Teríamos que ser moi cínicos para argumentar que os principais responsables do colonialismo global, tanto históricamente como a día de hoxe, terían interese en defender a libre determinación dentro das fronteiras europeas, a pesar do que digan outros nacionalismos burgueses do Estado. Estes Estados impulsan procesos de sumisión e asimilación sobre as nacións nelas apreixadas, e mesmo nacións con Estado propio teñen que aturar, como Portugal ou Grecia, aturan hoxe a violación reiterada da soberanía. Mas non é só por unha cuestión de pragmatismo, que tamén, senón por unha cuestión de principios. Non podemos aspirar a independencia para colocar máis unha estrela neste proxecto imperialista e para permitir o fortalecemento da nosa propia burguesía. Ese non pode ser o proxecto do soberanismo de esquerda neste país, senón que ten que ser superar o capital. É certo, entrando agora no, xa, para rematar no mito que naceu da esquerda, que os defensores de esquerda, digamos, teñen explicado os resultados da Unión Europea polo escoramento á dereita da maioria dos seus gobernos. Non? Inda que fose a única razón, non deixa de ser significativo que os gobernos de dereita apoiasen tan decisivamente este proxecto e que a esquerda tivese algunha razón para facer o mesmo cun barniz social. Pero certo que a socialdemocracia europea e a socialdemocracia española foi a encargada, a principal impulsora deste proxecto, no noso caso, a encargada de negociar a adhesión sin debate social. Neste momento de crise, a socialdemocracia europea reacciona como fan os fanáticos religiosos ante unha epidemia, pedindo que se redoble a piedade e a fé. Así nos reclaman máis Europa. Pero é como hasta maio tenemos que aturar moitísimos discursos que nos piden máis Europa, cando que realmente nos din é máis Unión Europea, máis sumisión. Confunden veneno e antídoto, invocando unha Europa política e social completamente inexistente. Os próximos anos non van traer unha reforma social da Unión Europea. Teremos unha evolución en detrimento das clases trabalhadoras e dos povos. E previsiblemente vai continuar un intento de intensificar a expansión e influencia cara ao leste de Europa e o Cáucaso, disputando zonas de influencia a Rusia, como estamos a ver xa na Ucraína, ou como acontece en Xeorxia. Xeorxia, por certo, pediu recentemente a entrada na OTAN. Non? Un anticipo do que pode vir. Non contemplamos, polo tanto, unha reforma positiva. O importante non é que exista unha maioría conservadora ou socialdemócrata no Parlamento Europeo ou na Unión Europea. O importante é a natureza de clase. Nin a Unión é democrática, nin é posible defender a soberanía e a independencia e, a vez, pretender manter a integración en instancias do capital transnacional. Non sabemos que existen procesos de cooperación entre nacións que poden servir objetivos de clase diferentes e contradictorios, que podemos loitar por cooperar entre os povos e os países, a partir do respeito á soberanía e igualdade de dereitos de todos. Mas isto non vai chegar só porque o desexemos, non? Senón pola mudanza da correlación de forzas no plano nacional. Por iso é fundamental que loitemos desde aquí, enraizadas nas nosas loitas, e a partir de aí, só a partir de aí, cooperemos con outros movimentos do continente, para defendermos unha Europa construída a partir da libre determinación e dos Estados soberanos capaces de escoller un modelo propio e de impulsar unha política internacional independente e de paz, sempre na perspectiva dun futuro socialista.
Mirade, hoxe, a posición frente á Unión Europea é unha pedra de toque magnífica para determinar calquer movimento, para determinar o seu carácter reformista ou revolucionario. E tamén o nacionalismo galego debe explicitar a súa posición, divulgando argumentos entre o povo, rexeitando todos os becos sen saída e chamando o conxunto das forzas da esquerda europea a concentrar forzas pola ruptura coa Unión Europea. O que a realidade impón é a ruptura con este proxecto do capital. Non nos podemos resignar máis á maldición de Casandra, a saber que anunciamos un cabalo de Troia tras o cal só quedarán fumes, escombros, e que temos entrando dentro de nós. Temos que pensar que podemos vencer. Se a partir do 17 todos os povos do mundo dicían que había que facer como os rusos, hoxe teremos que dicir que hai que resistir como os gregos, como din os camaradas do KKE, erguernos todos os povos de Europa dunha vez contra a Unión Europea. Para a miña parte, todo. Moitas gracias.